Sabías que o PP de Ponteareas quere que volten os carros ao centro da nosa vila? Non só os espacios, o tráfico, o carro, todo isto é historia. Non, agora en serio. O goberno de Ponteareas trouxo propaganda e máis propaganda ao último pleno da corporación, aprobando dous puntos completamente contrarios aos seus ideais políticos. Por un lado, un plan da infancia e da adolescencia, e polo outro, a adhesión á rede de cidades e comunidades amigables coas persoas maiores. Como xa explicamos noutros vídeos, PP, ACIP e IP non son amigos da infancia e da adolescencia, e moito menos amigos das persoas maiores. Soache este cartaz? Proibindo xogar nunha praza da nosa vila. Non lles gustan que as nenas e nenos xoguen e disfruten da súa infancia. Tampouco lles gusta que as adolescentes e as persoas maiores poidamos pasear de xeito tranquilo polo centro de Ponteareas. Que queren eles? Voltar aos carros. Voltar aos anos nos que as persoas maiores ou con cadeiras de rodas non podían saír á rúa ou cando os carritos dos bebés non cabían polas beirarrúas. Propaganda, propaganda e máis propaganda, anunciando un orzamento de máis de 20 millóns de euros no que meten a construción do novo centro de saúde. En PEC queremos espazos abertos onde poder xogar e pasear. Queremos que o centro da nosa vila sexa tranquilo e queremos que todas as persoas poidan ter estes mesmos dereitos. E ti, que opinas? PP, ACIP e IP son amigos da infancia, da adolescencia e das persoas maiores?